O alumeado público é un dos maiores gastos aos que se afrontan os concellos na factura eléctrica que cada vez sube máis. Supón en moitos casos ata o 15% do orzamento municipal, segundo informa a Xencia Provincial da Enerxía. Sabemos que la factura energética eh pode chegar hasta un 70-80% eh de lo que gastan los los propios concellos. Unha boa opción de aforro son as enerxías renovables, e destas a biomasa cobra realmente importancia en Galicia, onde o 70% do territorio galego é forestal, e desa superficie a terceira parte está en Lugo, unha alternativa pouco explotada polo de agora. Se dá a circunstancia de que dentro de Galicia hai Como seis unidades que fabrican Pelen, eh, o sea, que fabrican energía a través de biomasa, y en Lugo ninguna. Y Lugo es el mayor territorio dentro de Galicia eh, de potencial de, de, de biomasa. A movilidade eléctrica é outro salto en aforro enerxético que poden dar os concellos, sempre cando o traxeto que faga o vehículo sexa inferior aos 200 km ao día. De superar esta kilometraxe nun concello cun coche eléctrico como este, podería aforrarse a semana en combustible. De gastarse 1,2 euros al día comparado con lo que podan llegar a estar gastando, de que probablemente tenden que llenar un depósito a la semana, e estamos hablando de 60 euros, pues estarían hablando al menos en gasolina, nos 55 euros. Desta de As últimas innovacións e movilidade como a estes cargadores empapáronse alcaldes da provincia que asistiron a xornada Cero Emissions, organizada na Deputación e a continuación ao setoso programa de eficiencia enerxética levado a cabo nos concellos polo organismo provincial. Xa vos adianto que mañá levaremos a aprobación definitiva dos orzamentos que incluirán unha liña de eficiencia enerxética tamén para os concellos, para continuar eh, con esa labor que vimos facendo durante anos e consideramos que é imprescindible eh, seguir facendo. Y e é que, coa aplicación destas de medidas, a propia deputación conseguir reducir nun 25% o gasto eléctrico, aforrando 135.000 euros ao ano. Fijaros un país como Alemania que, no este, que un día ha dejado de gastar combustibles fósiles tipo petróleo, por exemplo, Entonces, eso aquí lo tenemos que conseguir, tenemos que ser proveedores netos de biomasa para el resto de España. Ese es el reto, acabar un gasto energético cero.